Pois claro que hai ofertas, Juan, hai descontazos. Mira, o primeiro, de 150 pasa a 120 euros. Estes zapatos custan a mí para traballar. Tamén temos aquí outros tenis que teñen dobre desconto. Pasaron de 80 a 70 e agora a 60. Javier, boa tarde, o dono do establecemento A Casa das Zapatillas de aquí da Coruña. A ver, espera, primeiro, ven para aquí, que aquí queren pasar, por favor. Boa tarde, boa tarde. A ver, Javier, Black Friday, comercio local, como levades este evento? Bueno, a nós como pequeno comercio, a verdad que non nos influye moito, máis ben. Seguimos un poquinho a corriente, pero non nos influye. Quen o leva son as grandes superficies e as ventas por internet. Pero bueno, nós como tal non temos algunha cousiña, pero non é algo que a nós nos vaya a influir a final da semana nas ventas. Concentrades os descontos no venres, non? No vernes faremos algo, como se dicía algo, antes un pouco por seguir a corriente, non exactamente porque creamos realmente que vaya a implicar máis ventas. Pero para a nosa forma de velo, ao final non entendemos moi ben como este sistema, porque botas toda unha semana, ao final, dependendo do que vendas o viernes. O viernes se non o vendes, entón que faz? Perdes a semana de venta, que non ten moito xeito. Calquer xeito eu creo que está máis orientado, pois eso, os grandes, que son capaces de mover moitos máis precios e cousas así, ou mercancía incluso, e evidentemente a venta por internet. Mira, este establecemento me coñecido polos cartéis. Que che parece se lemos algún destes maravillosos cartéis? Mira, a mí gustábame aquel. Despois dunha, apuntar para ali, Sito, despois dunha xornada de traballo, os teus pés merécense un prazer. Que prazer? Evidentemente, esas zapatillas. Zapatilla cómoda, abrigosa, quentiña, suave, eso é un amor para os pés. Según chegues a casa, o primeiro que vas facer é sacar os zapatos para poñer as zapatillas. Eso non teñas dúda ninguna. Eu vou te botar a bronca, porque aquí moito cartel, pero tamén hai moita falta de ortografía, pareceme a min, eh? Ese cartel, aviso importante, os conductores sentidiño, por favor, e pos, por favor, con B, pero como isto? Exactamente. Bueno, porque hai que dar que falar, de algún xeito. Hai que chamar a atención dos clientes, non? Unha cousa que ao final os carteles xa levan moitos anos facendo aquí na cousa de o jefe non son eu exactamente. Pero bueno, o jefe o que os fai, os que escribe, se nos paráramos a mirar, por lo menos hai 2 ou 3 que o teñen. Pero bueno, sí que é certo que ainda que se os fai un poquinho aposta, sobre todo estas cousas son gazapos moi visibles tamén. Bastante. Entonces, ao final, son cousas que dan que falar, comentar, e ao final, pois, teñen esa gracia, teñen esa cousa de mira aquel cartel, mira lo que líchelo ben, mira o que hai, e sempre dan que falar, que ao final, como dicían algúns, son zapatillas que falan. Mira, estabas falando do xefe, xa que estamos neste establecemento de zapatillas, vou ir dentro, vou ir falar co xefe, con Don Manuel, que non é Manuel, non? En Don Manuel. Ai, gustalle que chame Manuel, o de Don ás veces se lle ve un poquinho grande tamén, non? Vou ir con él porque teño varias sorpresas. Xa que estamos nun establecemento de zapatillas, está o Nadal á volta da esquina, eu vou agasallar algúns dos meus compañeiros. Mira, o primeiro agasallo, estas de King Over gústame para André, un compañeiro de produción que marcha este venres do plató, pode ser un bon regalo, aí o deixo. Pero imos buscar 3 regalos maravillosos para os nosos presentadores. Don Manuel, boa tarde. Boas tardes. A ver, comezamos con Juan Fuentes. Díxome que lle gustaba o color azul. Que lle podemos agasallar? Juan Fuentes. Que me... Esas cosas son boas, para un do Celta son... Sí, todo el año, pero estas fechas más que nunca. A min gustábame máis do Celta, non hai? Creo que a Non, dixen que fora do Celta, No Celta, eu tendría... Juan, cala. Eu tamén as tendría, compraría tamén, pero a veces ya sabemos que hai un pouco de rivalidade e o cliente... Claro. Juan, gustache do Dépor ou non? Me encantan. encantan. Polémicas, queremos que haya paz e buena Son convivencia. de Pois mira, dime chancla que ou lle ten para amarrar encantan. por detrás, son de chancla, esas son boas. Me encantan. Son boas, hombre, por suposto que son boas. E ademais están baratas. Mira, seguimos, porque non vai ser todo para Juan, non, digo eu. Hombre, tamén... Seguimos con Bea. Bea. Con todo o que temos por aquí... A mí gustaban unhas que estaban ali, Don Manuel. Aquelas de la arriba gustábame para Bea, Mira. A ver, cales? A raíña da Ai, sí, casa. Hombre, con coroa. Gústanche, Encántame. Bea. Encántame. Xa sabía eu que che ia a gustar. Sí. E por último, Raquel Atanes, por favor. A ver. Una que es... En fin, Cales tiene lle mucho- damos a Raquel? En estas épocas... A mellor nai do mundo, por suposto. ¡Qué bonito! Vouchas Qué encargar de bonitas. verdade, Alba? Sabes que pasa, Don... Levocha, que número calzas? Un 5. Pequerrechiño. Ai, pois agora chas... Ai, como eu, Como casi, a ti, Raquel, si máis máis ou menos, xa eu. sabía eu. Mais ou menos, ala imos. Mira, sabes que pasa? Que eu non viñen ata aquí solo para regalarlle cousas aos presentadores. Bueno, también, pues es un buen detalle
un regalo moi útil. Sí, home, pero Eso xa que é o viñen eu. recomendamos e que expoñemos aí tamén nos caparates. Non queres entrar no xogo. Un consello que é moi útil. E non desos regalos que se compran e despois, que bonito e tal, e vai po caixón, aí queda. É a cousa que se use e que se disfrute. Pero mira unha cousa. É sin costar moito. É Hai de verdad. todos os precios. Mira unha cousa, eu quería levar unhas zapatillas do Barça, pero o cámarasito non me deixa. Entón, cales me recomendas? Hombre, zapatillas... Vexo que teñen bastante lío, que aínda estades coas compras, así que, Alba, deixámoste aí negociando. Trae zapatillas para todos, que agora que as vemos xa as queremos, e sobre todo unha aperta enorme a Don Manuel, a todos eses pequenos comerciantes que xa víamos antes, que con moito esforzo, está aí calzando, que con moito esforzo manteñen vivo o pequeno comercio que tanto necesitamos. Ata logo, que non nos esquezamos deles nestes días de compras tan intensas, que sempre están aí cando os precisamos. Gústame esa, mira, colle ti esas e as outras Esta collas eu, e como represéntame. levamos o mesmo número, podemos intercambialas. Agora falamos, Alba.